tal, señoras e señores? Pois sí, xa estamos aquí, xa está o equipo de A Voltas co Prato e hoxe imos cociñar algo maravilloso, algo que me encanta, vamos, que me pon os pelos como escarpias, pero necesito alguén que o cociñe iso así. Así que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Bueno, está ben, porque ves a reacción dos cociñeiros e Xulio xa ven un pouco de baixón. Xa ven el como que a semana pasada... Nunca, sí, no. Como se diría en Arzúa, le baches nas cachas. Levei nas dúas. Non, le Ainda me baches. sobra un para repetir un traballo. E hoxe ves con ganas? Sí, con moita ganas. Sí. E Begoña, despois da súa ausencia dos últimos 2 días, do xoves e do venres, Veño a darlle caña desde Verín a tope. ves a darlle toda a caña posible. Hombre. Bueno, que vos apetece cociñar hoxe? Pois a ver o que nos propoñen. A ver o que vos A ver. Ai, pois a ver o que nos propoñen, pero de momento dicirvos aos da casa que podedes mandar as vosas receitas. E se tedes algo que facedes maravillosamente ben, marcades o número do programa, chamades e decides quero ir a Voltas co Prato, e nós recollemos esa receita, traémola aquí e facémola. Igual, mellor ou mellor non é, porque ao mellor non son tan bons estes dous, pero seguro que queda riquísimo. E hoxe temos o bacallao que nos trae Victoria desde Cambados. Son Victoria Naranja, mariscadora xubilada de Cambados, e quero decir a receta como fago o bacalao. Eu fago no forno, pero antes paso un pouquiño pola sartén para allalo, para que quede todos os jugos de bacalao dentro. Fago unha boa camiña de cebola, con pimento rojo, unhas patatiñas panaderas, uns ramiños de brócoli ou de coliflor, pero iso boteño ao final. É simplemente así. Eu non fai falta botarlle máis. Se a peixe é bo, é de calidad, bo aceite de oliva, pero vos facedio ben, porque o que eu probe, como non me guste, enseguida vos lo dixo, Enseguida o di, enseguida o di, non ten problema ningún dicilo. Peixe bo é de calidade, que é o que dicía Victoria de Cambados. A ver como está o seu bacallao. En calcara caso van a ter que facer estes dous. A ver, contame, Xulio, como ves? Ben, moi ben. Además, o bacalao, que é unha virguería de pescado, non ten moita complicación, pero bueno, a ver... Hai que traballalo. A ver o que nos di despois Victoria, sí. Begoña, de paso que me dis que tal, contamos ingredientes. Veña, vente pa aquí, Xulio, contamos ingredientes. Pois eu vou usar, vou seguir a Victoria, vou usar un pouquiño de allo, un pouquiño de pimento roxo, un pouquiño de cebola, picada, vamos facer o pochado, voulle botar mira que guindillote. Mima, pero isto tira encho a cabeza e quedas inconsciente, Begoña? No. E se o comes tamén. Uf. Se o comes inteiro, sí, pero cun cachiño pequeno, dalle ese toque e esa chispa. Vale, o teu leva guindilla, o pochado, pero de Xulio? O meu non leva guindilla. Non vai levar pemento tampouco. Vou botar simplemente allo e cebola. Vamos ver, a ver, que llevar botarte? Veña. Eu simplemente o allo e a cebola. Entón, se che parece, vou empezando. Un par de dentes de allo, simplemente. Xa vas machacar ao teu estilo, así... Volos machacar. Mire, fixade, o sea, sempre lle dá... Velo, aí está, velo. Para que suden un poquito. Para que suden. E agora picos. Ai, que cantas mensaxes me mandaron hoxe para ti, Sí, non? Por cortar o polvo outro día con coitar Algo me chegou a min tamén. Ademais, é medio viciña Pido perdón a todos os pulpeiros de Galicia. É medio viciña de Lana, a polveira que estuvo hoxe no can anda aí. Puxo a caldo, rapaz, puxo a caldo. Sí que me puxo fino, sí. Bueno, os dous comezades cun pochado, non? Sí. Vale, ti tamén, Eu tamén. Vale. E ti estás cortando a Xulián? Neso estamos de acuerdo, eu lle... Sí, para algo que estades de acordo tamén. Sí, tamén. Verdad? Vale, pois veña, dalle candela. Un poquinho de aceite. Vale. Xa botamos aí abaixo. Tixolas ao lume cun pouquiño de aceite e agora botamos aí o allo. E o que vou facer é, para que teña un poquinho de corpo, como é así un poquinho humilde, simplemente a cebola, vou a vez de cortala así en xuliana, vou a cortar en trociños un poquinho máis... Máis grandes. Máis groseros, vale? Para que quede máis salteadiña. Non demasiado grandes. Pero por qué? Para que teña un poquinho máis de volumen, porque ao levar só cebola, ves, así uns gajitos para... É porque son así groseiros. Que diste? Porque chamase corte grosero. Chamas así, corte groseiro? Sí. Mira canto aprendes, Pero que é un corte malo? Ou que... No, porque é un corte menos fino que o outro. Xa. O outro é un poquinho máis estilizado, non? É así un pouco como a ti, non? Groseiro. Sí. Sí. Bueno, ti cortas groseiro. Begoña creo que estaba cortando que en xuliana. En xuliana, sí. Ti eres moi fan da xuliana, a semana pasada xa cortaste en xuliana. A min que non me salto o aceite, Non che pasa nada. É que lle teño pánico ao aceite. Non pasa nada. Non é cona. Aí vas pola guindilla. A ver. Cando ves que xa empeza... Mira como salta. Por que lle bota... O sea, canto lle bota? Mira. Ves como me iba a saltar? Xa o sabía eu, Gañotas. É que xa o sabía eu, Mira. É que... De Tes verdade. algo por aí. Mira. Mica.
Eu non me chego aí, Non che pasa nada, mira. Aí vai, ves? Dios. E agora botarlle as guindillas así. Pois dalle ti, dalle. Ves, o allo e a guindilla. Cando ves que xa está un pouquiño dourado, vamos a botar a cebola. Pero iso doures en nada, claro. Nada. Mira. Eso parece un wok. Que é iso? Un wok. Parece un wok. Isto é antes de que non sabíamos nin que existía casi China. Xa había en Galicia isto. Isto é unha tarteira, no meu pueblo chámaselle de pedra. De pedra, chámaselle de pedra. Chámase así, pedresa. Non ves que ten así como salpicado? Claro, e despois niso é o que botas aí o bacallau, como é? Agora vou facer primeiro un rehogado. E Vale. despois o bacalao frito. Ah! Vai ir frito. Mira. Eu tamén vou freír, Ui, estádesme complicando a vida, No, Reafogado, é moi pochado, No. sofritido... Pero isto que é? Mira. É todo o mesmo. É todo o mismo. Claro, ao mellor vai... Cambia... Depende da zona e tamén depende do mellor se o far moi fuerte. Eso é, da ou far temperatura. máis baixo de lume. Ves? Oiches, Por aquí xa está posto. Os portugueses tamén lle botan moita cebola, verdad? Moito pimento. Home, eu son do lado de Portugal. Home, xa. Xa, a verdade é que sí. Home, Bueno, eu o que vou ir secando é o bacalao. Bueno, entón agora que vas? Darlle ao bacallau, porque veixo que sacache a tixola. saquei a tixola e aquí vou botar un pouco de aceite, pouco máis. Pouco máis. Pouco de máis. Ti eres xenerosa, Para frilo. Eu sí, a min gustame. Xa. Vale, Home, é boísimo, hai que aproveitalo. vale. Aí ves? Moi ben. Dándolle voltas para que non se pegue nada. Ajá. E agora vamos botar o aceite na sartén, para fritir. Bueno, pois estades un pouquiño nerviosos, eu non quero poñervos un pouquiño máis nerviosos, pero chegou o momento, señoras e señores, de que recibamos a artista desta receita. Por favor, que pase Victoria. Victoria, por favor. De Cambados. Que tal? Victoria de Cambados. Victoria de Cambados, fixades que contenta ben. Que tal, como estás? De que parte de Cambados és? De Santomé De Santomé? De Santomé do Mar. Encanta, Ese é un nivelazo, É un nivelazo, teño moitos amigos ali, Bueno, así que eres un artista do bacallau. Bueno, Vale, na miña casa comen. a comen. Nadie di que non mamá isto non serve, non? Aí... Métenlle o pau corpo, Porque se verdad? saben que eu se me din que non serve, mañá non veñen. Ves, pois vamos a botar un vistazo a ver como está facendo aquí Xuli, por exemplo. Que che parece? teño Mira que... o allo xa doradinho, estou probando a cebola, vou botar un poquinho de sal para que axude a pochar. Está facendo como a ti, de momento. Bueno, eu... Bueno, eu... A miña cebola botou máis finiña. Pero bueno, cada un... Máis fina. Máis finiña, non? máis É finiña. que el dixo que lle gustaba así, como lle chamaches? Máis grosera, cando a botas. Grosseira. Grosera. Cando a botas- Sabes o que pasa? Que despois para trituralo, se queres facer unha sencilla por encima, esa cebola tamén daña outro toque. Sí, pero triturar, eu esta vez non vou triturar, xa simplemente Van a vou a fretir, xa non é ni siquiera pochar, vou a fretir de todo, que quede fritiña, porque Xa queda blandiña. claro, así queda blandiña e que quede Bueno, un cada poquinho cociñeiro crujiente. ten A ver a súa como- costumbre. Pero eu- bueno. Eu hoxe a ver se a Victoria é miña. Cociñeiro e humorista, o noso querido Xulio. Frustrado, Por aquí vamos xunto de goña. Esta xa é máis da tua Xa é idea, máis non? da miña idea, Xa é máis sí. da tua idea, sí. Mira, Xa o sabía E eu, a cindilla, se botas. Un pouquinho. A ver, deixalle que Un cachiño de nada. Deixalle que che. Sí, moi pouquiño Que porque... pico un pouquiño para que tire polo viño. Claro, que tire por viño, eso é unha maravilla. O máis encambados, Claro, carai. te me dirás. Home, por nada, o que fixen foi o aceite, o allo, e por botelle o pimento e a cebola. Agora deixo que sofría. Peches aí uns allos que están xa... No, De isto non volta e media, que é Tache boa. Ah, no, esa é a guindilla. Este Está de volta e media, a guindilla, Como se conoce que non sabemos? Non ten idea. Menos mal que estamos nós aquí para enseñarlle un pouco. Mira, o allo como está, mira, Ves, ves? o allo está perfecto. Claro. Está no seu punto. Bueno, recordarlle á xente da casa que poden chamar, Cando queiran poden chamar e gusta, comentar che. o que estamos Che, facendo ben. hoxe aquí. Ao mellor non lles gusta ou sí que lles gusta a receita que estamos facendo hoxe no O Voltas co bacalao Prato, é un pois lombo, bueno, teñen aí ese sí, teléfono sí, nas claro. súas pantallas, chaman e poden dicir, mira, pois a min o bacallau de Vitoria encántame, ou non me encanta, ou o que está facendo Xulia é maravilloso, pero o que está facendo Begoña na vida o vin así. Poden chamar ao número do programa e comentar que tal lle vai a receita. A ver, O Vitoria, bacalao cando lle botas, lo mija. Agora vamos, mira. que? Vas dar ao bacallau? Vai facer o bacalao. Que? Dixéchesme que? Tiño unhas patatas aí. Ah, vale. E o que vou facer é botarlle así, unhas pouquiñas ahora mientras está rehogando. Eso vai saltar, eso vai saltar. Non salta. Non, ó. Dixo antes que non saltaba o aceite. Cañotas teñen medo do aceite como o Que sí, lume. Que sí, que o aceite fatal con el, Vitoria tamén usa patacas. Sí, sí, Óscar. Ela seguramente que Nun as plato corta de no peixe, se faltan as rodaixas. patacas, morremos de fame. Home, Ten que haber verdade. patacas. Eso é Ten que verdade. haber patacas, Eso é por Dios. verdade, eso é verdade. Se estás enfermo xa non xa poñen. Pero se Bueno, pero estás unha sano vez- hai que comer patacas. A ver, Vitoria, unha vez que tes marchando xa o sofrito, o reafogado e demais, é o turno do bacallau, non? Sí.
O bacallau eu fago dunha maneira, Mira como que fan eles. A ver. Ves, Mira me que gusta aí o compañeiro, xa lle... Mira, Eso, mira. a ver, Mira que lombo. vamos Pero mira que lomo, vamos por Esta é a partes. parte boa, Isto non é o rabo, nin é... Vamos por partes, Begoña. Ti como faz o bacallau? A ver, sécalo tamén, Hoxe non? temos lo que secar, claro. Pues non entón se que che salta na sartén. Vale. Sécalo así un pouco. Ves? Quítalle o papel, que non me vaya con Mira. papel. Claro, o bacalao é importante que este ben desalado, para que non Sí, eso é demasiado sal. importante, eso é importante. Vale. Pero eu seguro que ten algún truquiño para desalalo. Mira, eu sí, eu botolle un Un beso, pouco de un beso, gaseosa. Xavier. Se quero que desale pronto, botolle un pouco de gaseosa. Sí, sí. É verdade, desala A miña antes. vida, oi. Eu tampouco, tampouco, Nas postas así, nas postas de bacalao, estas que vemos así cando vamos á feira, están colgadas e hai veces que teñen así un pouco de amarelo. Tamén se lle bota un pouco de leite nese desalado, xa lle sale ese amarelo. Bueno, atención a xente da casa, porque acabamos de descubrir o truco do día, O truco do día non voltas co prato. Resulta que hai que botar ou leite nas postas cando comprades o bacallau, ou que foi que dixeches? Gaseosa para desalar pronto. Gaseosa para desalalo pronto. E miña sogra mete nunha pía con agua correndo. Si, pero eso xa é máis habitual. Claro, se desala moito antes. Claro, non hai que andar. Normalmente faz tres cambios de... Aí vai, Faz tres cambios de agua. De esa maneira non fai falta. Como estrala. Mira. Mira. Son boas postas, Con este non é comida dos pobres, que comemos Non é cativo, non é o bacallau rabo, o cacho da jalada. Aquí vamos ao torobo, Vamos a ver como fai, ven. A ver, Xulio, tamén. ti como faz? No, eu sequeino tamén. Se le cacho igual. Si, paso pola fariña, como poder ver. Bueno, a mí gusta de fertilo con fariña de trigo normal. Hai quen o fai con broa, con fariña de millo, pero para mí absorbe demasiada grasa. Entón eu prefiero que sea, porque así vai quedar máis crujentinha de la... Que dicías, Victoria? Decía que con fariña de millo tamén que está bo. Ten que estar bo. Queda unha costa un poquinho máis crujiente, máis... De fariña de millo. De fariña de millo. De fariña de millo. Mira, eu botolle un poquinho de fariña aí. A mí está máis asustando Victoria, Xulio. Por qué? Porque sabe, controla. Eu pensei que viña aquí, controla, sabes? non vai controlar. Non, fan un bacallau e tal, pero de repente... Estes anos viña aquí de tal, Bueno. Hai que aprender. Bueno, Victoria, vente comigo. Vou-te sentar aí na zona de sufridores, que é esa cadeira que tes aí. E o único que tens que facer é agardar aquí. Aquí, aí neste de aquí. Tens que agardar, ponte cómoda, e o único que tens que facer é mirar como unha reina nunha cesta. Como unha reina, completamente. Ti atendo ao que fan, vale? E despois falamos. Que tal vas por aí? Eu vou ben, e tú que tal vas? Ben, eu xa botei o bacallau, a ceboliña casi a Que teño. ten boa pinta. Que? Mira Os como dora a xa. cebola, ves? Queredes que marche? É levado o programa. Non, home. Non é que año enseñamos. Tamén ten razón. Os da casa, que é os que teñen que Tamén. aprender, a xente da casa. Pero tú tamén é bo que aprendas. Sí. Que ten que aprender todo o mundo. Sí, senón... Ah, veixo que lle botas por riba o aceite, como se fai co ovo, non? Sabes o que? Na miña casa ponse a manta. Mira, ves? Ponse a manta, así. Ah. Cuidado. Que non lle quita la fariña de encima, así. Non lle quita la fariña de encima, así. E agora, para que ao darlle a volta non salte tanto. Vale. Mira que dourado, mira. É un bacalao. Bueno, pouco dorado, está pouco dorado. Bueno, pois quero que saibades que temos unha chamada telefónica. Así que imos falar con algún telespectador que está por aí. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, como estades? Con quen falamos? Eu son Ignacio, Ignacio, de onde? de Santiago. Ah, de Santiago de Compostela, aquí cerquiña de Ordes. Bueno, contanos, que che están parecendo as receitas que están facendo un e outro? Bueno, teñen as dúas moi boa pinta. Habría que ver como ulen, que eso é o fundamental, como se Xa. está facendo. Xa, eu digoche que cheiran ben, calquera das dúas. Non sei se che gusta máis o sofritido de Begoña ou como está facendo Xulio, que eres máis tradicional ou máis innovador? A mí, desde aquí, desde casa, me parece que tiene mejor pinta la de Xulio. Ah, eu de Xulio. Porque eres... Muy bien. Pero eso habría que probarlo luego, habría que probarlo. Claro, habría que probar. Porque eres de cebola, así, de cachos de cebola grandes, ti? Sí, eso non ten problema ningún. Bueno, ti sabes que por chamar podes vir ao programa se queres traer unha receita. Apetéceche? Ah, pues cando querades, ali estou. Sí? Ves? Además, desde Santiago telo ao lado. Sí, un ratiño. Bueno, pois un placer, Ignacio. Esperámoste aquí, entón. Moi ben, estupendo, pois ali iré. Veña, un bico xigantesco. Un abrazo. Chao, chao, un bico para Santiago, que ademais estes días andan con sol e calor tamén en Santiago están sufrindo, pero é mellor combatelo cun bo bacallao. Ou non, Xulio? Claro. Claro. Xa vexo que o teu vai menos dourado. Vai menos dorado porque vou dar máis calor pola zona da piel. Por qué? Porque vou presentar ca piel hacia arriba e quero que me quede
Non quero que se me seque demasiado, pero que quede... Pero de todas formas, mira, se te fijas... Mira, bueno. Mira, por dentro xa casi está. Velo aí? Nada. Que di? Nada. Que por dentro xa casi está. Mira o meu, sí que está. Mira o meu, mira que pinta. Está seco. Mira. Hola! Xa verás. Bueno. Mira, volvelle dar a mantiña, que se ve na casa, aí a mantiña. Mira, esa é a mantiña. Hai que botar, así, tapalos. Claro, para que este cantiño, non? Home, claro. Para que este cantiño. Ves? E agora, aquí voulle botar un pouquiño de viño. Vale. Aí. En que momento sacas o bacallao? Agora xa casi está. Cando vemos xa que casi está... Mira, ela entendo que vai sacar directamente na posta, pero se non se fríe, sempre hai que poñer un poquinho de papel absorbente, gañotas. Sí. Vale. Para retirar o exceso de grasa. A ela non lle fai falta porque xa vai para ali, que xa debe ter bastante grasa, supoño. Mira, aí vai. Que gracioso estás hoxe. Begoña, ti dixetes que case está, pero claro, para a xente como a mí, que non sabe... Mira. Como sabes que está? A ver. Faltalle un pouquiño. Cando un bacalao lasquea ben, tú tócalo, está así que... Parece que se vai... Claro, pero está en danteiriño é cando está. E agora arroupo ben, así. Vale. Unha manta, e botolle un pouquiño de caldo. Vale. Eso que é? Un caldo de peixe e un pouquiño de tomate. Está botando todo. Así, xa está. Un caldo de peixe. Bueno, pois... E agora a cociñar. Deixámosvos cociñando porque, señores, sabedes que en Galicia somos bastante fans. Somos moi fans do bacallao. Do bacallao e de outra cousa. Porque ao bacallao tamén se lle pode poñer pan, e se non mirade. Encántame o bacalao. Eso é bacalao gallego que va para Alemania. Eu compro por folla. Hai no bacalao fresco, que é recién capturado. No, eu compro salado. Allí non lo encuentro. Hai moitas formas de preparar. O forno. A gallega. A la vizcaína. Al pilpil. Con patatas. Con xudías. Con garbanzos. Con verdura de repolo. É un refrito con pimentón. Xa estou farto do bacalao. El cazo que lleve bacalao. De cea, lo tengo oído. Oín hablar do pan de cea, pero nunca o comín. Na plaza nunca o vin. Imposible casi encontrar pan de maíz. Bacalao con miga de millo. Sí, comí, pero no conozco la receta como se hace. Pão esmigalhado com bacalhau e batata e com cenoura. Também fazemos isso em Portugal. No lo he probado nunca. É a melhor parte, é melhor um pãozinho no molinho. Faz mal, mas é a melhor parte. Ai, o bacallao esmigallado, decía o rapaz que levaba a camisola do Sporting de Lisboa de Portugal. Aí sí que saben, de bacallao e de pan tamén, que yo utilizan moito. E, se non o sabedes, Begoña vai utilizar pan tamén, Begoña. Sí. Ou non? Sí. Mira que pan. Que pan, Mira, Que pan, Mira. É que a min xa me estás ganando. Eu hoxe, comigo personalmente vai perdendo o Xulio. Mira. No. Que o vexen na casa. Mira. Mira como se desfai este pan. Mira como se desfai. Mira. Isto, mira. Que vas facer con isto? Isto é cultura. Isto é cultura, isto é país. Isto é cultura. Que vas facer con estas faragullas? Con estas faragullas, vamos rehogar así un pouquiño de manteiga e por vollas a botar así un pouquiño por encima. E que deixe un crujiente. Un pouquiño para min tamén. Bueno, se falo favor. Vou non mirar. Vou non mirar. A ver, Xulio, porque o pobre Xulio tamén... Si, hoxe... Ti hoxe vas... Ides a por min, aí... Vas de costa abaixo a Senfreus, eu sinto por ti, pero vas costa abaixo a Senfreus. A ver, contanos, ti que vas facer? Eu vou facer unha mayonesa. Unha mayonesa? Vamos a partir dunha mayonesa básica. Vale. Que necesitamos aceite de oliva, un poquinho de sal, un poquinho de vinagre blanco normaliño e un huevo. É un huevo. É allo, non? Por aí. Entón empezamos. Vamos a botar primeiro de todo o ovo, vale? Vale. Botámoslo no... Queimeime coa aceituna. Bueno, eres... Son moi tiquismiquis. Un poquinho pupas, Sí, son. Bueno, este ovo, imos botar, o ovo ten que ir enteiro, vale? Vale. E sempre o primeiro de todo. Un poquinho de sal. Sí. Un poquinho de vinagre. Eu sempre boto vinagre blanco normalito, o equivalente a 2 cucharadinhas, máis ou menos, vale? Despois aceite abundante, aceite de oliva, pero que non sea demasiado fuerte, non fai falta un bisén extra para isto, vale? Vale. Este é un aceite suave. Vale. Entón de momento vamos a facer así. Vale, oiches, Begoña, isto non se lle cortará? Non me extrañaría. A ver. Mira, atende cañotas. Isto fai ser nada. Poñemos a batidora sempre contra o fondo do vaso. Vale. E dámoslle lume. E ves que empeza a montar por aí, ven? Hola. Eso é como se botaras así cun fío. Non pode coller aire, vaise montando así cun fío. Ahora, cando ves que vai montando, entón vamos lle dando poquinho a pouco,
O sea, sai así a mayonesa, non se corta nin nada. Non se veía que corta. A idea é que non se corte. A idea é que non se corta. Pero que estabas un pouco nervioso. Non se corta, a verdad que non sí. se corta. Mira, ves como non se corta? Pois xa pode vir con dentro. Pues ahora quedou un poquinho licuada, pero botamos un poquinho de aceite. Mira, vouchelle... No, deixa así, está perfecto, sí. Bueno, non sei eu. E xa montamos. E agora vou aromatizar cun dentiño de allo e un poquinho de perexil. Bueno, está ben, Ai, pero non lle botarás moitas cousas. Non, xa está. A ver, Ten boa pinta. Vala a probar agora, vala a probar. Ten boa pinta. A ver, voulle botar un ollo ao meu pan. Veño ahora, Bueno, fixadevos o sinxelo que é facer unha mayonesa, A xente da casa, que fácil é facer agora mesmo unha mayonesa, estamos lo vendo en directo. Nun minuto e medio, Xulio fixo unha mayonesa. É lista. Si, é increíble, Vale, aí queda lista, e agora sí que vou sacar o... Victoria, queres probar a mayonesa esta? No! Dixo que no! Dixo que no! Victoria, Bueno, ven aquí, ó, ven aquí. despois Fai favor de vir aquí, ó. Ven aquí, ó. A ver, Compañero, a ver. pero... Espera, vaya a probar. Un poquinho. Eu non ia a probar, viña vin facer ten que estar boa. A ver. Pero dijo, a ver, Que va a se temos un produto tan bo, se as cebolas son gallegas e as patacas son das nosas, por que hai que botar un produto americano? Hai que botar aceite de oliva, non sei, A mayonesa é de Mahón. non sei de onde é a mayonesa, pero dame igual. Cando o peixe, o marisco, unha carne é de calidad, non fai falta adornalo con nada. Bueno, pero eu quero lle dar un toquinho diferente. Estás perdidísimo, Eu entendo Xulio. que cada cociñeiro ten as súas costumbres, pero eu penso que se é produto de calidad non hai que disfrazalo. Aquí a compañera está botando pan de millo. O pan de millo, se fora de Mónica, xa era chapó. Mónica é unha muller que vende pan de millo na plaza no meu pueblo. Vale. É unha muller que vende o pan de millo na plaza de Cambados. E fai un pan de millo espectacular. Na parra, da Pero o folla da pan parra. sí que o ves ben, a mayonesa non. O pan sí, sabes por qué? Porque o pos na mesa nun plato e cada un que lle bote si O quere. que si quere. Pois mira, Non é obligación botarlle no teu plato. vamos a facer unha pregunta á xente que está na casa, porque probablemente a xente que está na casa estivo atento ao programa. E digo eu, que dous ingredientes especiais leva a mayonesa? Non o digas, Victoria? Vale. Xóganse 50 euros para o carriño da compra. Que dous ingredientes especiais leva a mayonesa que acaba de facer Xulio? Ti sábenlo. Viño facer? Viño facer? Viches o facer? Claro. Pero non sabes. Non me acorda. Pois que dous ingredientes especiais leva a mayonesa. Vale, na casa, atentos. 50 euros, podedes empezar a chamar, que veñen moi ben. Victoria, podes ir ao teu sillón de sufridores. De pensar, o sillón de pensar. Sí. Aí está esa mayonesa. Que dous ingredientes especiais leva esa mayonesa que fixo Xulio? Como ides? Mira. Veña, contádeme, Begoña, que fai Mira que moito pan. tempo que teño-te marginada. Non pasa nada. Ola. Mira, Que lle botaches a manteiga? un pouquiño de manteiga e o pan. Nada Non fai máis. Nada máis. Unha boa manteiga, un bo pan e xa está. E ten que quedar como tostadiño. Ou Claro. non? A ver, isto tamén é para aproveitamento. Imagínate que che queda, fixaches Xa. unhos ovos con pan de millo. Xa. Queda chu pan de millo e dices, por nada, pois boto ya un bacalao. Ou se che queda, tes pan receso na casa, Tamén, non? Por se tes pan exemplo. receso na casa, podese facer. O sea, que é algo completamente sinxelo. Igual que a receita de hoxe, o bacallau é fácil. Fácil, sí. Se a xente lle quere meter, pois, a maiores, un pouquiño de pan. Unha gracia. A gracia. Claro. Non. Se tes aí por casa, Como bella. é graciosa a mayonesa tamén, pero a Victoria Tamén, pero a Victoria non non lle gustou. Vamos a preguntar á xente que está do outro lado do fío telefónico, porque temos chamada a ver se lle gusta ou non lle gusta o pan e a mayonesa. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Con Perdona, Carlos. Carlos, Carlos de donde? de Redes, De Redes. Carlos, ti eres máis de mayonesa ou de pan? más de pan. Mar de pan, non? Bueno, pois vouche preguntar pola mayonesa. Que dous ingredientes especiais leva a mayonesa que fixo Xulio? Huevo y vinagre. Como? Como dixeches? Huevos y vinagre. Ingredientes especiais, dixen, Ah, especiais. Si. Botoulle dous ingredientes especiais aí ao final, Decheste conta? Huevos y vinagre. Non, eso leva o calquera mayonesa. Dábache outra oportunidade, pero non, sinto moitísimo, Vale, pues nada. Nada, veña, un bico. Gracias Hasta por logo. chamar, un bico. Bueno, a resposta non era esa, cal era esa? Allo e perexil. Allo e perexil. Aí está.
Bueno, pois para a xente da casa damos 100 euros na seguinte chamada, 100 euros na seguinte chamada, vale? Non damos 50, damos 100 se acertades a segunda pregunta. Así que atendede a todo o que estamos facendo. Sobre todo atendede ao pan, non dixo nada máis. É unha boa pista. É unha boa pista. Ao mellor non é sobre pan, pero eu dixo así por dicir. Dixo así por dicir. Bueno, mentras tanto vamos a aprender un pouquiño sobre o pan, porque hoxe os cociñeiros meteronlle algo de pan á receita de Victoria. A ela gustaballe máis o pan que a mayonesa. E oiches, seguro que acertaron. Sabedes todos que o pan galego pois ten algo especialísimo. E moitos deles teñen nome propio. Por exemplo, o de Cea é un dos máis coñecidos. Pero tamén hai que lembrar que o fan en Carral ou en Neda. Sexan bolos, roscas, moletes ou barras en Galicia, non sabemos comer se non levamos un anaco ao carón do prato de pan, un anaco de pan. E para lle dar recoñecemento a tanta arte panadeira, temos a Indicación Xeográfica Protexida IXP desde o ano 2017. E isto non é todo. Ademais, hai en Lugo unha cátedra do pan. O sea, sí, o noso pan é tema de estudo. Así que xa podemos decir que aquilo de que somos catedráticos do pan. E será certo, literalmente os únicos que hai no mundo. Non hai ningunha outra cátedra. E tamén vos vou recordar as festas dedicadas ao pan. En Porriño, Carral, Neda, Ribadumia ou en Cea fanlle unhas boas troulas. Non esquezades pasar polas que vos quede máis cerca porque realmente merece moitísimo a pena e o pan está espectacular. Da igual o pan que comades. Vos comede pan. En Arzúa, eu son un pouco fan da de Cristobo, vale? Vou dicir. Son moi fan do pan de Cristobo, Cristobo, sempre contigo, vale, que o sepas. A ver. Aquí está, Mira, eso está, non? Mira que pintaza. Eso está. Sí. Está facendo ruido, Xulio, creo que me está chamando, sabes? Quero chamar a atención. Quere chamarme a atención, a ver. Xulio, que tes aí? Estou para emplatar. Bueno, pois veña, se estás para empratar, menos mal. Sí? Veña, pues vamos emprata. Veña, dalle caña. E mentras tanto, vamos a recordar a xente a segunda pregunta. Que cociñeiro puxo pataca na súa receita? Begoña ou Xulio? Non era pregunta de pan. Que cociñeiro lle puxo pataca á súa receita? Begoña ou Xulio? 100 euros en xogo, Podedes empezar a chamar. Chamade, porque damos 100 euriños, 100 euriños. Victoria, como lo ves? Non teño dúda ningunha xa. Que? Ningunha. Ningunha? Non teño dúda ningunha. Non tes dúda, dis. Non teño dúda ningunha. Non ten dúda sobre a que lle vai gustar máis. A que me vai gustar máis. Acompáñate no sentimento. Veña, emplatamos. Vamos allá. Ai, Dios. A ver se vemos os emplatados. Moi bonito plato, por certo. Ti xa o levas máis avanzado, Xulio? Sí, eu simplemente estou poñendo ya a ceboliña. Moi ben. Moi ben. Xa lle puxe moi pouquiña mayonesa para que non se me fade Victoria. Porque senón... Para que non se enfade Victoria. No, pero moi ben. Bueno, pois teremos o prato para ali, a ver como lle queda o prato a Begoña. Eu faltame o pan, queres un pouquiño, que che boto? Sí. Victoria, ven para aquí. Aí está, perfecto, gracias. Veña, vente para aquí. Poñedevos aí o prato. Vos xa sabedes que vos tedes que poñer aquí. Victoria, ponte aí a probar. Vamos lle dar un garfo, hai un garfo por aí. Sí, ou unha culler, venlle, vale. O aspecto é maravilloso, Victoria? Calquera dos dous. Calquera deles. Veña, poñedevos aquí. No, mirando para diante, como as estrelas, como as grandes estrelas. Aí estamos. Vamos aí. Está rachadiño, queda justo. Recordamos o que leva cada prato. A ver, Begoña, que leva o teu? O meu leva allo, cebola, pemento roxo, un pouco de viño, o guindillón, un pouco de caldo e pan de millo. E pan de millo. E o teu, Xulio? O meu leva bacallau, o allo, a cebola, un poquinho de pan que me cedeu aquí a compañeira e un poquinho de mayonesa. Pero gustoulle, que poñía boa cara, Victoria, Sí. Bueno, mientras está probando Victoria, vamos, creo que temos outra chamada telefónica a ver quen está do outro lado. Non me pases por diante, Quen está do outro lado do teléfono? Hola, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Como? Boas tardes. Boas tardes. Martiño, non? Sí. De onde? Do Vicedo. Do Vicedo, bueno, Martiño, contanos que cociñeiro puxo pataca na súa receita, Begoña ou Xulio? Eu non sei, eu penso que foi Xulio. Foi Xulio? Foi Xulio? Non. Non foi Xulio, sentímolo moito. Aí van os 100 euros que se esfuman. Bueno, mañán temos 150 euros de bote. Moitas grazas por participar e ver o programa, Gracias, a ti. Veña, un bico. Victoria, dinos que engaña porque estamos dos nervios. Están en tensión os dous, os pobres, Hasta eu teño as miñas dúdas. Tes dúdas agora? Hasta eu teño as miñas, sabes por qué? Por qué?
Este sabe a allo como me gusta a mí. Gústame que a comida sepa o allo. Claro, pois mira. Pero este ten os mesmos condimentos que lle boto eu, entón xa me tira un pouquiño máis. Hai que variar un pouquinho tamén. Hai que variar un pouco. Bueno, entón, Victoria de Cambados, dalle a Victoria o plato blanco. ¡Oh, Begoña! Moi ben, bueno, un aplauso para Begoña. Julio, volviste a perder. Non pasa nada, mañán teremos máis recetas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Vale, señoras e señores, un bico Victoria, moitísimas gracias por participar. Adiós, Marcial. É todo teu. Quero que sepas que estamos cociñando de maneira maravillosa neste programa, Está saindo todo espectacular. Todo teu, despois probas. Sí, señor, pois nada, rematamos, por hoxe non vai máis, pero mañá, pouco antes das 4 da tarde, aquí estaremos de novo. Teremos, entre outros invitados, a Noel López, que é o nutricionista dos famosos. De que famosos? Pois entre eles o noso Octavio Villazala, que estamos en tempo de verán, que hai que coidar un pouco este corpo serrano, non? Que máis temos? Ponemos en valor o carro do país. Aquí haberá un carro do país. E, por suposto, recibimos a José Manuel Parada, tal e como nos anunciou hoxe, que está facendo o Camiño de Santiago ata Fisterra. E máis cousas. Mañá, no Quen anda aí verán. Ata mañá! Pero vente probar esto. Aí vou, aí vou, aí vou. Marcial, ven. Onde está o meu?